Vou facer un xogo contigo, Eva. Imos poñer aí unha foto dun famoso e ti tesnos que dicir Vale. a que crees que pode cheirar esta persoa, que pode ulir. E senón, o que ti lle recomendarías. Ok. Veste capacitado? Está capacitado, me ten 500 perfumes na casa, amiga. Oliver Laxe, maravilla. Oliver amigo, é amigo meu, coñezo desde fai anos. Recomendaríalle porque é un tipo moi místico, moi intenso, moi, non? É profundo, É profundo, místico tamén. Místico, verdad? Un perfume místico, profundo. Recomendaríalle Muy mío, de Bustamante. A ver, máis que marcas, dime olores. A que ule Oliver Laxe? Se te poso ao seu lado, a que cheira? Xa que teu amigo, dime. No, pero fai moitos anos que non cheiro A min a lareira. É que va... Sí, non ten razón, Eva. Imos coa seguinte. Seguinte persoa, É que non vexo, tío. Marta Ortega. Marta Ortega. Uf, está... A cartos, Coco non Chanel. cheira. A cartos, sí. Igual sí, A tarxeta de crédito. A mí un perfume quizás sí que sea destos moi dulces, moi pesado. Moi pesado, sí, que eu A diría... mí non me gustan nada esos perfumes. Erva pura, que é unha fragancia... Erva pura? Erva pura, chamase, é unha fragancia de Serjof, que é unha marca que se pode decir porque non Sí. estamos facendo nada, que cheira un pouco a Macedonia de frutas, pero como un pouco de lujo, non? Así de fruta doce... Por aí, eu creo que Marta Ortega, péngame que cheira... E ti, Touriñán, que unha cousa pensas a así. que ule? Eu creo que ule a erva cando chove, por exemplo. No, Ese olor é maravilloso, É moi eh? bonito, olor- pero eu ese creo olor que ela... pégame a min, pero a Marta Ortega no. Teñen en Seguinte Arteixo, imaxe. teñen Arteixo todo ben Este- cuidadiño. Roberto Vilar. Roberto Vilar. A que pode... Hostia, non sei. É que non recordo tamén a que cheira Roberto. É dicir, Steven Tyler. Home, pero Marta... A Mariña. Marta Ortega tampouco recordabas a que cheiraba. No, pero Vai, dixeno por aí, dixeche. cheira a Mariña Lucense, Roberto Vilar. Cheira... Eso quer dicir que xo cheiraches Mamá. ti de preto? Sí, Sí? dixo que sí. Sí, dixo que sí. Bueno, pues cheira a Mariña Lucense. E recomendaríalle... Cítrico. No, non creo lle que pega, como é a Mariña Lucense, Non lle efectivamente, pega. cerca do mar, eu creo que recomendaríalle Muy mío, de Bustamante. Tamén, outra vez. Devuélveme la vida